Andrés e ti facedes unha parella moi xeitosa. Ele é bo home. Sí que é bo home. É tan bo que agora dáselle por salvar a África. Desde logo, estar tanto tempo separados non é vida para o matrimonio. Voume divorciar de Andrés. E primeiro está a separación polo legal, porque na realidade xa está feito. Cadra non está todo perdido. Vai chamar, non? É demasiado tarde. El tomou unha decisión sin contar para nada conmigo. Eu non vou esperar por quen non ven. Ti mereces moito máis. Os dous candidatos, Rosa e Petróleo, van debater os seus respectivos programas na televisión local. O furacán de Porto Sás anuncia unha luita sen tregua, apaixonada, vibrante. Un combate dialéctico entre dous mariñeiros, entre dúas ideas para gobernar os destinos da confraría. A corporación proponlle a xestión dun parque empresarial de novas tecnoloxías ubicado en terreos do Concello destinado a capitalizar a intelixencia de Porto Zas e a asegurar o futuro das novas xeracións. De canto estamos falando? Estamos a falar de algo tan grande que é incalculable. Tanto. Toda a vila ten que beneficiarse da instalación do Parque de Novas Tecnoloxías. Toda a vila. Pero indirectamente. Non. E xa nos beneficiamos todos. Nada de indirectamente. Hai que conseguir que a corporación trague con que cada veciño de Porto Zas sexa accionista do proxecto. A corporación acepta a participación veciñal no proxecto. Pois, trato feito. Non sabe vostede as ganiñas que tiña de cerrar este trato. A xente non fala do programa. Fala de se son máis ou menos home que Petróleo. O debate na tele, iso vai ser un circo. Aquí a tedes. Pois ben, compañeiros, cando que irades empezamos, eh? Aquela cadeira é a miña. Veño tramitar unha separación matrimonial. E vostede a quen representa? A María Ares. Andrés e María sepáranse. Trae os documentos da túa separación. Pois a ver que os fixo. Espera, os documentos que se firman hai que lelos primeiro. Sí, pero eu fíome de ti. Son imprescindibles. Era o meu abogado. Espera, pensa. Ai, papito. Eu xa había visto. Por non levar nada preparado. Pero mira, pai, pero que é unha muller, home. Que é unha muller. Mira aí, mira aí. Ai. Vaya desastre. Botábate de menos. Gustoume agardar as formas. Portácheste como un profesional, sí, señor. Ti tamén estiveches convincente. Tes a Porto Zas no bote. Estou moi satisfeito co teu traballo, Petiano. Agora só queda rematalo. Este vai ser o golpe. Eu tamén estou esperando. Xa empezo a ter os meus anos. E un vai perdendo reflexos. Hai que pensar en retirarse. Este vai ser o meu último golpe. A tua idea do parque tecnolóxico é insuperable. Eso espero. Toma, este é para ti. Lucía que tú as beiras ao pan. Comigo non ten esas delicadezas. A min que me como o demo. Claro que ti sempre tiveches un algo especial para as mulleres. Non é para tanto. Ai non? Pois podemoslle preguntar á loura do Concello. María. María, sí. Parece que lle gustas. Non sei, é a técnica de emprego local. Esa é unha porta que non leva a ningures. Nunca desprecies ningunha porta, e moito menos as laterais. Esas son as máis fáciles de abrir. Tamén teño viño. Queres? Claro.
se me axudas, a máis na confraría respetanche moito, eh? Lotazo. Respétame un lotazo. Perdín as eleccións. Perdeches por pouco. Eu penso, vaya, non sei, que o parque tecnolóxico é unha boa oportunidade e que a confraría tiña que investir nel, ou non? Pero ti que diso? Quen vai querer montar aquí un parque tecnolóxico? Esa é unha tolada de Celia. E andando Viriato polo medio xa veredese. Habemos que dar en pelotas. Mira, Ramón, Viriato estaba en contra do proxecto. Ata aí ben pouco, así que acalare. Si, se tanto crees nel, por que non metes ti os teus cartos? Os cartos da confraría están para cando veñan maldadas no mar. Maldado tas ti, como sempre. As palabras non che marchan. Por que non vas a merda? Porque teño frío. Maui, deixa un paso, ok? Que está nervioso, que se ven Concha e hai moito tempo que non a ve. Que non a ve. Mira unha cousa que... Díxeme, nindiña, que encargaches un laconazo. Por que non calades? Que non me concentró. Pero como te vas concentrar, home, con esa raya que tens na cabeza que che vai todo o amor para a raya esa, Falou o cerebro atómico. Mira, non lle fagas caso, que parece moi machote e logo desinflan. Levo toda a mañá nesta páxina. Mira, ela debe estar como a ti. Ti crees? Merquei un mexedor deses que abanean. É que sempre quixo ter un, e dixen, pois veña. Vai de encantar. Mira, ai, basta. Que estás lendo? Horizontes de sangue, de Lou Ferrados. Precioso. Está que te cajas. Precioso. Mirade como empeza, mira. Email MacGregor apareceu no Salón. Os seus pasos resoaban como badaladas no inferno. O seu saúdo ao cantineiro presaxiaba o inicio dunha tormenta de fogo. Bons días. Un whisky. Un whisky. Email era o fillo do vello Vallase MacGregor, asasinado nunha conxura infame nesa vila de cobardes e efeminados. Calquera lle valía para pagar a débeda de sangue. Cando o cantineiro lle preguntou o seu nome, unha camisa preciosa, meu home. un estremecemento Vai, eu chámome Sarso Puja, pero todo o mundo me chama percorreu Petróleo. o salón. Eu son Ferrados. Lourenzo Ferrados. Pero todos me chaman logo. Quero un cuarto. Un cuarto, como non? Rógoche que non me garde rancor. Fixe unha lesión que vos apartou da miña vida. Ninguén máis é responsable. Iria, gústame ser o teu pai. Aínda non sei como podería chamarse o que vou ser agora para ti. Tal vez só unha lembranza. E seré de sempre no meu corazón, Andrés. Que dis, Iria? Viriato debe de estar contento, non? E polo que vexo ti tamén. Por que és tan insusta, Iria? Ti sabes que eu intentei todo. E ás veces un pouco máis. É a túa vida. Xa és grandiña. Ese é todo o que me vas decir. Xa está todo dito na carta. Non che boto a culpa. Ata logo. Consello, dígame. Hola, Celia. Non, acabo de ter unha conversa coa miña filla. Si, xa sei que se vai facer duro, pero non queda outro remedio. Si, teño que ir buscar a partida de matrimonio xulgado. Agora, si. Vale. Ata logo. Paco, Lu Ferrados, Paco. Ei, Francisco. Xa hai home, xa hai home. Lu Ferrados, ven. A ver, bebe unha mejiña, Tranquiliño, Lu Ferrados. É perigoso. Non, prácticamente non é o que pasa, é que ele é
Vai, é forofo perdido dos seus aqueles, sabe de memoria como é seducida polos aqueles de memoria, sabe todo de memoria, seguido. É perigoso. Despois da masacre de Dead Valle e Chan Estrado de cadetes mortos Nube Negra, atopou o seu anxo. Jodie era branca, Virxe estaba moi asustada. Nube Negra era un indio solitario e perverso, pero por primeira vez no fondo do seu corazón sentío amor. O comezo promete, eh? Sí. Así pode seguir ata o final, eh? Eu creo que sen coller alento, se quera. Nube Negra colleu o seu tomahawk. No creo. Gardo o tomahawk, eh? Para que logo digan que escribo noveliñas de quiosco. E tamén eliches. Non, pero encántame a historia de Jodie, é moi bonita. Asómbrame pensar como pode inventar tantas historias. A mí tamén me asombra. Poderíamos asombrarnos xuntos. Notase que é unha muller sensible. Moi sensible, moi. A túa muller? Arquivado, definitivamente. As mulleres dos amigos son sagradas. Por estas, eh? Un whisky. Pago eu. Dobre. Teño moreas de historias, eh? Que ben. É que cando vou aos presebes ou ás navallas, pois... Pero ti, Paco, ti non podes ir ás navallas, senón aquí podes ir aos percebes. Podo coller ata 25 kilos de navallas, se son pra carnada. O caso é que cando vou polas pedras, pois choutando, pois penso que vou ao lombo do meu cabalo. Cólera. Entón dixo eu, Paco, Francisco, aquí hai unha historia. Unha novela. Entón, collo, como levo papel sempre por se escaso, pois apunto e así, pois teño 1000 novelas. 1000 historias? 1000 historias. Asombroso. Con máis precisión lingüística, abraiante. Dios, como fala. Ata logo. Ata logo. É moi serio, Carlos. Xa non se trata de ocupar terras doutros coa caravana. Pepe da Maruca estaba moi enfadado. Menos mal que Pitusa é moi amiga da súa familia. Senón a estas alturas xa tiñas unha denuncia en curso. Non entendo nada. Eu non vendo as cabazas. Pois ten coidado. Pepe di que xa lle rexeitaron as súas nun par de sitios porque as cabazas de Carlos eran mellores e máis baratas. Bueno, aquí. Os únicos que tedes cabazas en Portosás sodes Pepe máis ti. E ti plántalas no seu terreo. É normal que este enfadado. Non che parece? Pero non llas vendo a ninguén, Pitusa. Son para min. Algunhas regaloas. Pero eu sí que podería falar, eh? De quen? Non sei de quen son, pero hai unhas cabras que andan a estragar a miña horta. É iso que teño o espantallo. Ai, pero hai cabras ás que lle gustan os espantallos. O qué? Sí, ó. Meu cormán Kiko ponlles un polas noites para que estean tranquilas. De verdade. Carlos, a horta non é túa e non podes denunciar ese feito. Pero eu nunca dixen isto. Na ferraxería de Agostín hai un arame de espiño perfecto para manter eses bichos afastados. Moi ben, pois eu non oín nada, pero voulle facer unha visita ao señor Agustín. Eu tampouco oín nada. Teño que marchar, que teño que solucionar unhas cuestións no Consello. Moi ben. E ti, vai buscando unha solución máis seria, Carliños. A seriedade nunca é solución para nada, Suiza. Bos días, Manala. Bos días. Que? Muxín da vaquiña? Que remedio. Adiante. Ai, hola, Concha. Hola. Mira, eu facíache fora aínda. Acabo de chegar. E logo, que tal ese parente que estabas cuidando? Xa curou? Morriu. Ai, morriu, ai. Sinto, non sabía nada. Nada. É a vida. Sí. E logo estarás contenta que agora polo menos poda estar con Tarasido, non? Sí, con Tarasido. Voulle pedir o divorcio.
Sinto tanto. Mira, Concha, mellor que fales ti, porque eu parece que non atino moito. Non te preocupes. Contame ti, que tal? Cando vai vir Andrés? Pois Andrés... ímonos divorciar, muller. Ai, vamos, é increíble, Sí. Debe ser un andazo. Case mellor estamos as dúas caladiñas, Hola. Hola. Que sorpresa, Concha. Que tal? Que tal vai o teu parente? Xa está ben? Morriu. Ai, non sabía nada, muller. Acompáñoche nos sentimentos, Gracias, Pitusa. Colleo. Xa está. Claro, estou un pouco nerviosa porque como é a miña primeira sesión como patroa maior no cabido, pois non sei... Aperta ben, Xa está. E ti que pensas, que a miña proposta gustará ou non? Sí, sí. Sí, xa. E que pensas dela? Está ben ou... Eu, completamente de acordo. De acordo con que, Carlos? Ai, mira, aí ven Taracido. Trae visita. Que tal, Francisco? Que Quen é o teu amigo? Non o vai creer. Son Ferrados. Lou Ferrados. Lou Ferrados, encantado. Coñezo todas as súas novelas por Taracido. Para ele é todo un símbolo, Sei. É fermoso este lugar. Lémbrame o val de Senandoja. Senandoja, oeste, ñas. Non, máis ben no leste, nos Apalaches. Vostede sí que sabe. Notase que é un tipo con cultura. Ensinelle eu. A ver, Carlos, botas un cabo ou non? Sí. É que estou poñendo unha malla metálica para protexer a horta das cabras. Ia poñer alame de espiño, pero... O eterno conflicto entre gandeiros e agricultores. Unha das claves do western. Permítame. Non quero que estrague as súas fermosas mans. Frankie, colle aquí. O calou. Ese é pintoresco o teu amigo Lou, Sí, un pouco. Ollo, xuiz, cando hai mulleres diante... Que está de vacacións? Sí, buscando inspiración para escribir. A postura de disparo co col é máis aberta, Lou, que estaba pensando eu, que tal se facemos unha cea aquí todos xuntos? Non, ten que escribir que para iso veu a Portosás. Non pode ser porque eu vou chegar tarde. Pois... Xuiz, collolle un par destas que hoxe teño que facerlle un caldo tipo sopa a Concha e temos ser romántica. Está ben, outra vez será. Mañá? Non, mañá tampouco. Xa falaremos, eu agora teño que marchar. Ala. Acompáñate, non vai a ser que... Non, que vas, eu sempre vou ben armada. Pin. Tarasido, acompaña aquí o señor Ferrados a tasca do petróleo. Non vai a ser que se perda. Vamos, que ya teño que coller o lacón. O si non quero chegarlle tarde a Concha. Teña ata logo, Lou. Pero, Paco... Ai, Paco, mira que es desastre. Xa marchas? Pero se son as 8 da tarde, nada máis, se só levas desde as 8 da mañá. Pois para ter horario continuo de mañán xa non está nada mal. Entre as SSM, o Parque Tecnolóxico e os problemas persoais vou volver tola. Se aceptara o traballo con Antonio Pernas, poderías organizar o teu horario. Imagínate, viaxar, diseñar, coñecer mundo. Sempre co teu asesor, claro. Xa, pero ese traballo gústame máis.
Aquí traballo para a miña xente. E por fin, unha vez na vida, ten sentido todo. O parque tecnolóxico fago algo para a vila e para min. Para ti? Sí. Antes pasaba a vida pasmando ou buscando retaliños para xente que non tiña traballo. E polo menos agora fago algo útil. Portozás quedache pequeno, María. Mira, Viriato, os Ares non somos nada sen Portozás. Este é o meu sitio e aquí é onde teño as miñas raíces. María, as árbores botan raíces onde lles toca medrar. Pero chegado o seu momento, florecen e envían a súa semente ben lonxe. É iso que tens que facer ti, en lei de vida. Viriato, garda a labia para a charla do parque tecnolóxico, vale? Vale. Onde é, por certo? Non reservache ningún sitio. Sí que reservei, no Petróleo. Pero que máis che dá, home? Se non vai durar máis que unha hora. Mira, eu non penso negarlle ningún favor a María, eh? Non é eso, repito, non é eso. É que estou farto de ter a porta chea de cartéis de orquestas, de tías, de toda canta merda no mundo. Estou un... Viriato, vai explicar... Viriato. A ver, Viriato. Viriato vai explicar en que consiste a capitalización popular para o novo parque tecnolóxico. Ok. Claro. Gracias, Chao. Sí, ben coñezo eu as trapalladas de Viriato. Pero comigo que non conté, non penso poñer un peso. Pois dis que Viriato non ten nada que ver co parque este de Marras. O que pasa é que ti non che gusta Viriato porque Viriato traballa fino, sabes como che dixo, eu non? Veño polo lacón. Está preparado? Tiña. Temoslle que entregar aquí o lacón o porco de Paco Escusán. Francisco. Franqui. Por certo, Franqui, cal é o xentilicio da xente de Portozás? Eso ten que falar con Anselmo, co médico. Hai unha farmacia aí tamén, se che vale. Quero dicir, como lle chaman a xente de Portozás? A todos. Home, os de arriba de todo, da Paxariña, hai varias familias. Queima un pouco. Quedan 15 minutos de forno máis ou menos, ok? Que contenta se vai poñer Concha. Ata mañá, Lou. Veña, Petróleo, que temos un tan saco cabido, vamos! Imos daquela, veña. Pero mira, que teño que... Espera que vou pola casadora. Chaves, as chaves. Fala. Espera un minutiño. Sí, home, sí. Vamonazo, sí, que? Se vai. Mira, Porque non é así. Ramón, deberías tinguir as canas, non? O que, ó? Sí, gañaría como home, como empresario. Pechouse a porta, É que pasa de vez en cando. Vou chamar o serralleiro, ok? E canto vai tardar? Porque eu aquí xa rematei o que tiña que facer. Morriu de repente. Unha hora ou dúas, sí. E podesme pasar unhas revistiñas por debaixo da porta? De pernas ou de ler? Unha de cada. Mira que somos brutos, almorzarla con asado.
A culpa foi miña por non chegar antes. Non, foi miña. Cheguei antes de tempo. Tiña todo preparado e ala, almorzándola con frío. Non lle des máis voltas. É que non pode ser, que... A min gustamola con frío. Sí. O mexedor gustouche. Se non cambio, Veche o espello. Que marco tan bonito, Gústame moito. Quería conseguilo grande para que te viras enteira, pero... atopei este... Gústame moito, Francisco. Gracias. Cortoche máis lacón? Non, non. Está ben así. Nada, xa non sei que facer. Non queren escoitar e deis polo saco que lles digo. Está en perfecto estado. Claro, que se convenceran, pois xa estaba. Pero a quen? Se son todos como molas. Debeu de saltar. Saltar quen, Carlos? A cabra. Mira que pena. Oi, Carlos, estásme escuitando ou...? Eu? Sí. Sí, escuitando como as mulas, non? A ver, que dixen? Literal ou resumo? Ui... Vale. Dicías que son ben teimudos os do Cabido, pero tanto ten, non? A votación está 3-3, co teu voto de calidade desempatades. Xa, pero eso poucas veces se utiliza e a min tampouco me apetece. É perfectamente legal. Xa, pero eu quería de outro xeito. Por exemplo, ves? Se Suso convencer o Sucurmán, xa estaba todo arranxado, pero así, a Dita ver... cabra. Estou escoitando. Teño que recoñecer que a túa compañía é tonificante. Eso que, por regla xeral, desconfío dos fans. Pero ti eres un lector moi atento, Ves cousas nas que eu non pensara. Ti tes visión. Ti crees? Sí, por eso che vou aceptar outra copa. Petróleo, un whisky. Vai, e logo seguesme contando esas 1000 historias pedestres. Eu aposto vos o que queirades, que o que leva na cabeza é unha fregona. Que non é fregona nen perruca. Eso leva un peiteado raro, pero é pelo natural. Deixadevos de carallar, só. Seguro que Rosa está pensando en usar o seu voto de calidade. Fai ben, ten todo o direito do mundo. Pero non é xusto. Mira, que risa, Ramón? Fálase de xustiza cando a lei non lle convén a un. Como? Nada, que como ela é muller, hai que poñerlle peros a todo o que propón, non? O que ela quere facer chámase apropiación indebida. Vos estades tolos. Como vai ser eso se está consultando co Cabido? Se é máis clara é auga. Sí, pero facer negocios cos fondos dos mariñeiros é un escándalo. Eses son negocios para todos que non son para ela, No. E está pasando máis traballos dos que merecedes. Ti fai a pelota, a ver se che pon de ministro. Mira, Ramón, que é burro como que o que vai o Claudio, non? E di a caixeira, mira, hai unha oferta de 2x1. E ti di, que hai gato encerrado, que hai gato encerrado. E ao final vas tan contento con un produto nada máis. A elocuencia e o carácter das mulleres do Porto Zas non o vin en ningures. Eso que eu andime por medio mundo, Estes vasos teñen un buraco. Non sei cando escribirá este home, pero vaime levar a ruína. E Concha desta mátame. Bos días. Volvemos coincidir. Eu creo na sorte, na inspiración. Este olor a mar... Desculpe, que groseiro. Chámome Ferrados. Lou Ferrados. Queres que Petróleo che liquide? As dúas son del. É mormón. Non, a Loura é a ex-muller do xuiz. Non, a muller do ex-xuiz. Que tal vai esa novela? Mal, non o deixades en paz e non se concentra. Vostede é o escritor de novelas do Oeste, claro. O mesmo. Sí. Vamos, que non quero chegar tarde, hai que facer a compra. Mira, que tal Concha? Gustoulle la con? Sí, encantoulle. E hoxe teño que superarme. Axúdame co viño, veña. A verdade é que Tarasido e Concha fan unha parella simpatiquísima, non crees? Ah, sí. Interesca, non? Podo. Esa sí. Non ten mozo? Sí, pero é bijotón e carrancholas. Home, moitas gracias, Bos días.
Ti crees na sorte? Sí. Creo que vou facerme cliente. Pois voulles falar do meu pai, de como tivo que deixar a vila, todo eso. A mí nunca me falaches do teu pai. Seguro que é un home encantador, non? Era, morreu. Non sabía nada. Igual. Xa hai moito tempo diso. Queres vir cer comigo esta noite? Sí. Sí? Non teño que suplicarche, asediarte, arrastrarme, non? Non. Agora non lle teño que dar explicacións a ninguén. E teño ganas de ir xear a un bo restaurante. Moi ben. Adiante. Ui, perdón, María, xa volverei máis tarde. Non, pasa, Concha. Eu xa marchaba. Teño que repasar o meu discurso. Vaya jalán de cine que está feito. Ui. Que tal, Concha? Mira, vin a Tarasido no súper e parecía bastante contento. É que aínda non fun capaz de dicirlle nada, María. Tiñas que velo, parece outro. Sea con candeas, unha botella de viño, desas de cristal cara, flores, bombóns, ata un regalo me tiña. Se no fondo Tarasido é un cacho de pan. No fondo. E esperou ata de agora para ensinalo. E que pensas facer logo? Ai, eu teño claro. Xa amañei todo con Lisardo. Quen é Lisardo? O meu mozo. Fisioterapeuta e masaxista. Fisioterapeuta? Non sei como dicirlo a Paco. De onde sacaches ti forzas, María? Non sei, eu supoño que o meu foi diferente. Non máis difícil, pero diferente. E para isto non hai bons consellos. Gracias, María. Gracias. Por qué? Non necesitaba un consello, só falar con alguén. María, xa sabes que eu son unha deslinguada e quero que saibas que... Bueno, faja lo que fajas, que teñas sorte na vida, Que teñas moita sorte. Concha, moita sorte. Faja lo que faja. Sinto moito, Carlos, pero Pepe cursou a denuncia. Intentei convencelo, pero non houve forma. Está moi enfadado. Iso é mentira. Eu non comercio con nada. E os meus produtos non son roubados. E ademais, queixase de que mancaches unha das súas cabras co arame de espiño. Pero eso non o tiven en conta. Pois as cabras que non entren na horta. Pero as terras son de Pepe, que non son túas. Xa, pero o traballo da horta é meu. E as terras son para quen as traballa. As terras son dele, e iso é o que conta. E insistiu en que hoxe mesmo alguén vendera 2 cabazas a un restaurante de Cormelle. É que non é que lle importen os cartos, é que está molesto porque ti mentiras. Eu non minto. Nunca comerciei con nada. Todo o que produzo consumo eu, xa sabedes. Ás veces regalo algo. Onte mesmo deille 2 cabazas a Tarasido para unha cea que lle ia facer a Concha. Ben, pois xa temos un sospeitoso. Imos ver, Carlos. Imos facer memoria. A quen máis lle regalaches cabazas últimamente? A moita xente. Que sei, a ver... Hai 2 días a Tarasido. A semana pasada deille a Tarasido tamén, que casualidade. 2 días antes levaron para delas Fito. Eran para Paco tamén, ia xa se levar el. Eu apreciote, pero... Están acusando de cousas que non fixen, home, tamén... O falso culpable, outro dos temas clásicos na literatura. Non vin saquearlle a horta, non. Vinlle pedir un favor moi especial. Un favor especial? Sí, como vostede sabe moito de música rara, pois... Concha,
hoxe vai ser a primeira noite que imos estar xuntos sen dormir. Pois quería pedirlle un disco que me ensinou hai tempo. Cal? Un que ten unha canción que fai... Vai ser esta. Non, penso que Francisco refírese a esa de... Non é... Sí, esa. Bo, merda! É un que ten un negro cunha sandía. Negro, sandía, tiña que ser salsa. Non, é un disco. Está en inglés, millor en inglés, porque senón Concha pode escutar a letra e non fai caso do que lle falo. Concha non é a única que non fai caso cando lle falan. Hola, Rosa. Mira que digo de convidar hoxe a cear aquí ao amigo Lou. Vale, por min non se preocupe. Sinto moito, pero hoxe tiven un día de tolos na confraría e... hoxe non. Eu marcho, que non quero chegar tarde. Non, Lou, millor hoxe prefiro que non veñas porque... entendes, non? Arquivado. Vou a Belinda's Salon. O petróleo. Vai, Lou. Vou, Charlie. Os vasos non vos preocupedes, xa. Non vas creo que dixo Pepe da Maruca do da cabra. Primeiro, estou farta das túas cabras. Segundo, antes de convidar a xente a xear, consulta comigo. Terceiro, na confraría non podo dicir o que penso, pero na miña casa sí. Así que senta e escuita, mula. Tranquilo, dilo. Vai ser moi doado enganar estes pailáns. Non, a tua xubilación non periga desta vez. De acordo. Desíxame sorte. Sorte? Así está moito mellor, non? Irei nun minutinho, vale? Moi ben. Adeus, Paco. Levo pouco tempo en Portozás e nin siquiera son home de mar. Pero sei perfectamente o que significa xogar a vida para gañar o pan. Ti que vas saber, ó. O peor que lle pode pasar ao señorito é que se lle descargue o bolígrafo na chaqueta. Ten razón, nunca corrín riscos. Pero meu pai sí. Cando eu tiña 7 anos, el tivo que marchar da vila porque ali non tiña futuro. Era arriscar ou morrer de fame. El arriscou. En Asturias, na mina. Ali morreu sepultado. El non tivo oportunidades. Para el non había alternativa, non existía. Pero para nós pode existir se nós queremos que exista. Temos medo de xogarnos los cartos, pero non de xogarnos a vida no mar. Un pouco raro, non? O mar ten que seguir sendo unha fonte de riqueza para Portozás, pero non a única para os nosos fillos. Porque mentres uns sempre poñen e levan os cartos, outros sempre poñemos os mortos. Mediante un financiamento mixto de capital nacional e estranxeiro, e a aportación da Xunta, da CCCM, e, por suposto, a aportación da capitalización popular. O Parque Industrial de Novas Tecnoloxías pode supoñer un gran paso para mellorar a nosa calidade de vida. A mí gustaríame saber algo máis sobre a capitalización popular. A capitalización popular é a mellor maneira de formar parte da empresa, de ter voz, pasar de ser unha marioneta a ser socio con poder de decisión, así de sinxelo. É arriscado, pero pode funcionar. Ben falado! Non, se ti Lareta és dabondo.
Véndeslles espelliños aos parvos, pero a mí non me enganas. Eu non pico. A ver se calas dunha vez e aprendes a respetar os demais, Couto. Oh, xa falou a do gran pelotazo. Que non che consinto que me fales así, Que non che Es unha aproveitada. Es unha aproveitada. Desde que estás no campo. Basta! Sei que o problema son eu, así que xa marcho. Dixen o que tiña que dicir, xa rematei. Moitas gracias. Espera! Abur, tío. E non hai maneira con vos, non sois. Concha! Concha! Ai, Concha! Concha! Señor Lourenço Ferrados. Señor Lourenço Ferrados. Podes chamarme Lou. Sí, Lou. A que se debe a popularidade das novelas de vaqueiros? Prefiro chamalas novelas do oeste. O termo é o suficientemente amplio como para que caiban toda unha serie de historias, normalmente vencelladas coa conquista dun territorio hostil, como é o Far West. E onde atopa vostede a inspiración? É un misterio. Pero vostede estivo algunha vez no oeste? A imaginación permite facer viaxes imposibles. Verne tampouco estivo no centro da Estou completamente de acordo. Un exemplo, eu miro-te a ti e xa estou imaginando unha historia. A muller máis fermosa do Mississippi, viaxando de incógnito a bordo dun streamboat. Que sente cando ve que os seus libros se alujan por 5 pesos nos quioscos? Que se sente traballando aquí na CNN? Ah, é broma, xa en serio. Como ti moi ben dixeches antes, penso que é un xénero moi popular e cunha longa vida por diante. Por que escolliu Portosás para escribir? Portosás é unha mina de historias. Parécenos moi ben porque, segundo temos entendido, dende hai 2 anos non publica nada. Home, tanto como 2 anos. Esta é unha pregunta difícil, pero como xornalista, a miña obriga é facerlla. Dispare, dispare. Son certos eses rumores que din que non ten domicilio fixo porque todos os seus bens están embargados. Iso están máis dos meus abogados, non vou contestar. É certo tamén que as mulleres arruinaron a súa carreira literaria. Iso é unha calumnia. Mira, Brais, pasouse, Non se lle pode faltar así a ninguén. Bueno, carallo, bueno. Tamén polo ollo, tamén o buscaron. Bueno. Pasouse por qué? Pasouse nada. Prácticamente está dicindo que de aquí... Como na boca dun difunto, igual. Pero mira, espero que para pagar o cuarto teña cartos, polo menos, non? Ramón, veño a advertirche que como volvas a insultar a Rosa, vouche poñer unha denuncia por calumnias. Estásme ameazando? Estouche advertindo que non podes andar por aí insultando impunemente a xente, vale? Sabe lo que che dixo? Garda os teus consellos legais para Rosiña, que falta llan facer. Se podes dar as gracias a Martin Luther King, a Mahatma Gandhi e máis o Tai Chi. Xa llas darei cando os vexa. Ese Brais é un mentireiro. Cando o colla voulle dar ata no micro. E se sobra algo, aínda o chimpo ao mar. Ten razón. Estou acabado. Non acerto. Palabra por palabra. A miña sorte rematou. Antes escribía unha novela por semana. Os temas parecían non acabarse. E como veu, foise. A máxica musa da inspiración. Lembraste daquela das conversas dos mortos, onde o xerif se decataba de que non só estaba morta toda a vila, senón tamén el mesmo era un morto.
Eu pensei que estaba borracho. Borracho estaba eu, cando copiei dunha novela mexicana. Pode ir ao cárcere en calquera momento. Bo, non te preocupes, seguro que ninguén coñece a noveliña esa. Oe, o das mulleres é certo? Tamén. Vai, e que vas facer? Esperar. Esperar a que? As ideas. Ah, eu teño un montón delas, se queres regalo, xa sé. Total, non sei que facer con elas. Gracias. Ti és un amigo. Imos tomar un whisky, pago eu. Gracias, Frankie. De nada, Lou. Paleta asada ou cangrexo? Cangrexo? A ver, déxame probar. A Lucía está se dando por experimentar. Ajá. Conta, que tal a reunión? A reunión? A reunión mal. Non esperaba atopar tanta resistencia. Non te preocupes. É culpa de Couto. Está rico. Ese non vai entrar polo aro. O malo é que moita xente o apoia. Xa pensarei algo para acabar coa posición dese tal Couto. Temos tempo. O tempo euro. Ainda que hai unha tecla que aínda non toquei. E axilizaría moitas cousas. Cal? María Ares. A xente confía nela, é moi respetada na vila. E ela confía en mí. Ves? A porta lateral. Agora temos dúas frontes para traballar. Temos un inimigo e un aliado. Perfecto. Déxame probar o de cangrexo. Rosiña vai nos foder co voto de calidade, xo verás. Des que se lle subiu o cargo á cabeza, non hai que napare. Non hai que napare porque as mulleres do mundo son todas irmáns. Son todas irmáns. Dominan o mundo. É así, Ramonazo, non hai outro. Estou matinando poñerlle unha moción de censura. Che, eu son moi amigo. Son moi amigo de poñela a parir. A Rosa son moi amigo de poñela a parir. Pero facerlle eso non porque é unha porcallada. De porcallada nada, está nos estatutos. Foi elexida por todos nós. Non é? Democráticamente. Agora Rosa é a patroa maior. Tes que calar a boquiña. É a fin de Portosás. Lévano todo as mulleres. Non podo nin mangonear estando Celia fora. Ai, Celia, bolbaxiña, pantera. Ti, Mona, sabes o caro que lle vai custar a Carlos a túa bromiña de andar vendendo as cabazas? Que cabazas? Non sei de que me fala. Eu non fixen nada. Non fixen nada. Viña nena preñada, Mona. Que muller? Cuidado, Lou, que é perigosa. Como de perigosa? Pero que me faltaba, pasa diante de min. Pero que muller! O que, ó? A perruca? Inspiración. Que muller? Miña nai triste, Triste é mirar un home así nadando. Tiña unha frejona na cabeza, che. A verdade é que está un pouco tolo, pero é un valente. Elo, valente, elo. Por qué? Por tocarlle coa sabela cando sabela mallaba nel? Tocoulle coa sabela 3 veces, meu. 3 veces mínimo. Mínimo. Lu, contabas. Unha, dúas, tres. Pon aquí, así, xa. Que xa sei o que fixeches no bar, Pareceuche mal. Non, parece unha parvada, pero... Pero gustoume, Sí. Que boa pinta ten isto. Esa cabra non vai a molar máis. Oi, Carlos, isto non será a... Non. Sí. Hola, bo proveito. Que hai, Hola, Isabeliña? Din que tes un romance cun artista. Artista? Artista de que? Non é escritor de novelas de vaqueiros. Si, viña a buscar inspiración, que eso din. Sí, e atopouna na miña popa. Mira, non me fagas falar, Que? Apeteceche, Isabela? Non, traio apetito, pero tamén traio malas novas. Pódese dicir que estou en misión oficial.
E logo, que pasa? Trae un mandato xudicial. Tes que retirar a caravana daqui outra vez. Se non terei que mandar a Garda Civil. E logo? Non hai problema. Penso que ha de haber comida para todos, só. Veña, va. Se non ven o tenente Barreira, porque se ten un saque acaba con todo. Carlos. Eu penso que lle chaman o corpo por él, porque saben como está o home. Veña, senta que isto non se come todos os días. Está preparada o xeito de Vista Alegre, Home. Sí. Estive falando cos da corporación e van ter unha xuntanza en Zúrich para falar da reubicación do parque. E iso por culpa da reunión? Non. Por culpa miña. Pensei que a capitalización popular era a mellor opción e agora está todo perdido. E non se pode facer nada? Necesitarían unha resposta de toda a vila e xa. Terían que participar todos. E eu xa non sei que facer, a xente non confía en mí. Pero en min sí. En ti. Ti crees que eu sabería? A xente respétate, escoita o que dis. Claro que poderías. Pois entón falarei con eles. Entón está todo resolto, seguro. Que pasa, non? Que che pasou? Tiraron a mar. Aquí son así. Onde non hai cultura xa se sabe. Ven, anda, senta, ponte aquí ao carón do lume. Gracias. Toma. Que? Licor de Percebes. Perceval. É forte. Petróleo botóme do hostal. Vai, ó. En canto soubo que non tiña cartos para pagarlle... Non te preocupes, podes dormir aquí no pendello. Gracias, Vaya día. Para mí sí que foron uns días raros. E por qué? Xuntóuseme nun día o mellor que foi coñecerte a ti e o peor. A miña muller marchou, deixoume. Canto o sinto, Francisco. Mais o sinto eu, pero hai que mirar cara adiante. Como dicía aquel, la vida sigue igual. Eso que dixeches? La vida sigue igual. Non o outro, o mellor e o peor nun mesmo día. Non é un mal arranque para unha historia, En serio? Sí, imagínate, unha vila mineira do oeste, dominada por unha impoñante e salvaxe xerif. A xuíza Sabela. Podemos chamala Liz. Na estación do tren, un pistoleiro retirado. A garda de pé, inquedo, suspense. Sí, chamámoslle Frankie. Tes bo ollo, Pas historias, digo. Frankie é un home que leva sempre a cartucheira no lado esquerdo. É zurdo. Non, desenfunda coa man cambiada. Porque aprendeu a disparar polo sistema pan, pim, pim, pam. Eso despista moito a hora de enfrontarse a un home que o reta para o disparo. A historia podía continuar coa chegada dun forasteiro que chega tamén ao tren. Ese home é o que vai revolucionar a vila.